entre o Sindicato Labrego Galego e a Asociación de Veciños do Convento. Os cursos sobre viticultura interesan e moito os veciños do concello de Chantada. Cada vez que se organiza un, son moitas as persoas que se anotan e acoden aos mesmos. Deste xeito, puidemos ver a numerosas persoas no local social do convento, onde se iniciou un curso organizado polo Sindicato Labrego Galego. Anotadas estaban 20 persoas, pero como vemos foron moitas máis as que se achegaron para participar neste curso como ointes. A charla de onte versou sobre a elaboración de viños. Hoxe empezaríamos polos conceptos básicos dunha bodega, onde debe ser, como debe ser, limpieza e higiene, empezaríamos tamén con viños tintos e mañán con viños blancos, sempre enfocando cun linguaxe moi coloquial, o máis coloquial posible, sempre aberto a todas as posibles preguntas, razonamentos, etcétera, porque Galicia ten moitas diferentes formas de elaboración tradicionais, ten diferentes formas de pensar e ten diferente viticultura. E creo que todo eso hai que respetalo e hai que englobalo nestes cursos que van dirixidos a xente que mellor que eles saben o que hai e a tradición da viticultura. Entre os conceptos básicos, a hora de elaborar un viño, o técnico insistiu que é fundamental a higiene e, por suposto, unha uva de calidade. O fundamento de toda elaboración é unha boa higiene, unha boa calidade de materia prima, unha boa uva, pode ser dunha variedade menos aromática, máis peor, e pode dar un viño máis ou menos correcto, pero eu creo que xa conseguindo que sea un viño correcto, que xa se fai moito sempre, non? Tratar de elaborar mellor, e se despois ese viño correcto ten as súas aristas de cousas boas, é dicir, que teña boa boca, que se ten bo aroma, se ten bo buqué, se ten boas cualidades, pois sempre é mellor, non? Pero eu creo que todo elaborador o primeiro que quere é que lle saia un viño correcto. Unha charla que tivo a continuación esta tarde coa exposición sobre a elaboración de viños brancos. Mañá mércores o curso versará sobre manexos do chan vitícola, no que se falará de pragas e enfermidades. Nesta ocasión será Mónica Vázquez Blanco, enxeñeira agrícola do SLG, a encargada da ponencia. O programa terá continuidade o luns, martes e mércores da semana que ven, onde, entre outros asuntos, se tratarán métodos alternativos contra as enfermidades da vide e tamén sobre enxertos e podas. Deste último tema farase unha práctica o sábado 4 de febreiro. O curso rematará cunha cata de viños que se realizará na sede da Asociación do Convento o día 11 de febreiro.